Que a ambulancia medicalizada volva de xeito inmediato á súa base no Hospital do Salnés. É a reclamación que hoxe realizou o BNG xunto a persoal deste servizo do 061. Denuncian que o seu traslado a Sanxenxo deixa a poboación do norte da comarca descuberta a nivel sanitario. Que tal? Moi boa noite. Dende a Xunta pola súa banda aseguran que a ambulancia volverá ao Hospital do Salnés a finais de agosto e atribúen o traslado a criterios técnicos polo aumento da poboación de Sanxenxo no verán. De seguido ampliamos esta información antes titulares. A AMPA do IES da Cachada demanda poder contar cun docente en exclusiva de pedagogía terapéutica para atender as múltiples necesidades que presenta o centro. A rápida actuación de dous policías locais de Poio salva a vida a un veciño en parada cardiorrespiratoria. Os axentes empregaron un equipo de reanimación do coche patrulla. A Asociación Boirense de Empresarios celebrará unha nova edición de Fora Stocks. A proposta na que participarán uns 30 negocios desenvolverase durante a fin de semana. As rúas de Vilagarcía énchense de cor, música e animación grazas ás propostas do Festa Clown. Esta mañá a Praza de Rabella acolleu o espectáculo Burbulla da compañía Seven Babel. Partido de baloncesto de primeirísimo nivel en Pontevedra. O 11 de setembro o Real Madrid Basket e o AS Mónaco Basket enfrontaránse na cidade como previa o en Cestarrías. Estamos nas novas do día, comezamos. O BNG do Salnés reclama a Xunta de Galicia que devolva a base da ambulancia medicalizada ao Hospital do Salnés. Co inicio do verán trasladouse a Sanxenxo para atender o incremento de poboación polo turismo. Aquí continuará ata o 31 de agosto deixando desprotexida, din, a poboación desta zona. A Formación Nacionalista reuniuse hoxe en Vilagarcía co persoal deste servizo. Reclaman que en lugar de trasladar a ambulancia medicalizada se dote Sanxenxo con outro equipamento. Dende 1 de xullo, a ambulancia medicalizada con base no Hospital do Salnés traballa dende o Concello de Sanxenxo. Con esta decisión, a Xunta busca atender o incremento poboacional que sofre o municipio coa chegada do turismo, pero dende o BNG denuncian que deixa desprotexido o norte da comarca. E a decisión tomada polo Partido Popular de sacar a ambulancia medicalizada do Hospital do Salnés e trasladala a Sanxenxo non ten absolutamente ninguna xustificación. E no BNG decimos alto claro que é inaceptável. É inaceptável que se traslade unha ambulancia para atender un aumento de poboación que é evidente que hai en Sanxenxo ou no Grove, pero que non pode ser a costa de deixar desatendida toda a outra parte da comarca, porque que chega a ambulancia desde Sanxenxo a Vilagarcía son 25-30 minutos. E diante dunha emerxencia vital, eso é a diferencia entre a vida e a morte, desgraciadamente. Prado se referiu a 3 sucesos graves rexistrados este verán en Vilagarcía. Un atropelo mortal a comezos de xullo, o infarto dun home de 42 anos que faleceu e o choque entre un patinete e un coche este mes de agosto que deixou grave o condutor do patinete. Casos nos que aseguran dende o BNG a ambulancia medicalizada tería sido de utilidade. Eu non podo dicir hoxe aquí que se a ambulancia estuvera en Vilagarcía e chegara nos 5 minutos que tarda do Hospital do Salnés a Vilagarcía, se lle tivera salvado a vida. O que sí podo decir alto e claro que non se lle deu oportunidade. Pedimos rectificación, que este operativa a ambulancia no Hospital de Salnés todo o ano e que se reforce concellos de alta afluencia de visitantes en toda Galiza e aquí na comarca podemos falar de Sanxenxo ou Grove con outra ambulancia a maiores. Non hai ninguna xustificación técnica, non hai ninguna xustificación de ningún tipo que non sexa unha decisión política. Para abordar esta situación, os nacionalistas reuníronse hoxe co persoal destas ambulancias medicalizadas, profesionais que recoñecen as dificultades que supón este traslado. Estando en la zona de Sanxenxo, tenemos un tiempo medio de 30 minutos para cualquier emergencia en la zona norte. Entonces se ha dejado descubierta una zona, muchas veces tienes emergencias aquí en Villagarcía, en Ailla y tal, y cuando llegas la sensación de 40 minutos a un accidente laboral y decir tardaré 40 minutos en llegar, hombre,
genera bastante estrés e desazón. Estes profesionais reclaman tamén máis persoal para equipar as ambulancias medicalizadas. Antes estaban dotadas de persoal médico e de enfermaría e de 2 técnicos. As novas, como é o caso da Vila García, contan con un só técnico. De manera que para ir a un tráfico o poder manipular a un paciente hay muchos más problemas. Faltan manos y se debían hacer dotaciones completas de 2 técnicos, un enfermero y un médico. No como está ahora, que parece una ambulancia low cost, quitando técnicos. Os nacionalistas anunciaron que levarán esta cuestión tanto ao Parlamento de Galicia como aos concellos do Salnés afectados, reclamando á Xunta que rectifique. A denuncia pública do BNG tivo xa resposta dende o Servizo Galego de Saúde. En nota de prensa, o Sergas apuntou que a ambulancia medicalizada desplazada a Sanxenxo volverá á base do Hospital do Salnés en setembro, como en anos anteriores. Aseguran que a decisión debe ser a razóns plenamente xustificadas, sinalando o forte aumento de poboación durante o verán deste concello. Ademais, afirman que está sustentada en estudos que a Fundación Urxencias Sanitarias de Galicia 061 realiza periódicamente co obxectivo de mellorar a calidade do servizo conxunto da poboación. Eses estudos teñen en conta parámetros como o volume de poboación, a tipoloxía da demanda sanitaria, a frecuencia da actividade asistencial das ambulancias e os seus tempos de resposta, entre outros. A esas razóns únense este ano, explican, as obras de mellora da base da ambulancia en Vila García. Así as cousas, matizan que os traballos estarán rematados en cuestións de semanas, polo que non entorpecerán o regreso ao Hospital do Salnés. Defenden a maiores que a cobertura sanitaria na comarca reforzase cunha ambulancia asistencial nos meses de xullo e agosto, equipada con 2 técnicos sanitarios. As mobilizacións polos recortes en materia educativa continúan no Barbanza. Esta vez a convocatoria partía da AMPA do Instituto A Cachada de Boiro. A entidade reclama poder contar cun docente en exclusiva de pedagogía terapéutica para atender as múltiples necesidades que presenta o centro. Na concentración tamén tomaron parte membros da Corporación Municipal, entre os que se atopaba tamén o propio alcalde José Ramón Romero, que apoian as reivindicacións da comunidade educativa. Máis de medio cento de persoas concentráronse este mediodía ás portas do Instituto da Cachada, atendendo así a chamada realizada dende a AMPA deste centro educativo, que reclama poder contar cun docente en exclusiva de pedagogía terapéutica para atender as múltiples necesidades que presenta o centro. As familias e as persoas e institucións que nos apoian estamos hoxe aquí para mosarnos unidas e gritar ben alto que a nosa loita non vai ser entre nós, nin para disputarnos os recursos de ningún outro centro. A nosa loita é polos dereitos dos nenos e nenas da Cachada, polos que reclamamos unha educación pública de calidade e inclusiva. A AMPA manifesta o seu total apoio ás familias da Cachada na súa xusta reclamación dun PT a xornada completa para atender ao noso alumnado con necesidades específicas de apoio educativo. Sabemos da vosa gran preocupación e queremos manifestarvos que non estades sós e contades con o noso total apoio. A AMPA do IES da Cachada conta co apoio nas súas reivindicacións do resto de AMPAs do municipio e da Asociación Barbantea, así como tamén do propio concello. Varios membros da Corporación Municipal, representantes de distintos grupos políticos, participaron tamén nesta concentración, entre os que se atopaba o propio alcalde, José Ramón Romero. O rexedor considera xusta a súa reclamación, xa que, segundo el, hai máis de 100 rapaces no centro con necesidades especiais. Estamos falando de máis de 100 rapaces que teñen necesidades educativas especiais e, bueno, desde aquí xa enviamos ao conselleiro para que lle dé unha cita e para que escoita estas familias e a este profesorado e que escoita as súas demandas e que se poña a traballar para conquerir un novo docente para a xornada completa e non ser compartido con outros centros, xa debido, por desgracia, temos moitas necesidades tamén nos outros centros.
Correos interésase pola nave que ocupaba o supermercado Día en Alba, pegada a Nacional 550. Segundo informan dende o Concello de Pontevedra, a empresa pública presentou unha solicitude de información urbanística. A súa intención sería utilizar a nave como uso industrial destinada a unidades de reparto de correos, algo que foi informado de xeito negativo polos técnicos municipais. Explican no seu informe que o uso industrial non é compatible coa catalogación do terreo que ocupa a nave, que figura como solo rústico. Isto só permitiría o uso residencial terciario ou productivo. Así as cousas, o Concello abre a porta a un cambio na solicitude de correos para poder dar luz verde ao proxecto. Que pasa? O técnico municipal di que non en tanto poderán explorarse outras posibilidades asimilables ao reparto de correos. É dicir, pecha a porta, pero non completamente, digamos, non? Podería estudarse, poderían darlle unha volta e volver a presentar outra proposta que avaliaríamos novamente. Non sabemos, pero pode estar relacionado con outra información urbanística que xa demos aquí no seu día a respecto das actuais naves que hai de correos na Avenida de Lugo, que hai unha solicitud de información urbanística de Mercadona, que, bueno, pois poderían estar relacionadas, digamos, non? Que tamén o que se comentaba desde diversos puntos, pois esa posibilidade de que Correos estivera interesado en trasladarse. Aquí temos, pois, a proba de que, cando menos, interese hai. A Policía Local de Poio salvou a vida dun veciño que entrou en parada cardiorrespiratoria no exterior do seu domicilio. Na tarde de onte, dous axentes recibiron o aviso e cando chegaron á vivenda observaron que un familiar estaba a practicar a vítima, un home de 53 anos, manobras de reanimación. Os policías tomaronlle o relevo e aplicáronlle 2 descargas co equipo de reanimación do coche patrulla. Despois continuaron coa masaxe ata a chegada dos sanitarios. Aínda que estabilizado o home tiña as constantes vitais débiles, se foi trasladado ao Hospital Álvaro Cunqueiro de Vigo. Dende a Policía Local destacan que a intervención dos axentes, os seus coñecementos en primeiros auxilios e a existencia dun desfibrilador no coche patrulla foron claves para evitar unha traxedia. Hai 2 anos que o Corpo poiense conta con 3 destes equipos, un en cada vehículo, e todos os axentes contan cun certificado de formación tras realizar un curso específico. O Executivo rianxeiro destina 8.000 euros á adquisición do material necesario para a posta en marcha dun servizo gratuito de préstamo de axudas técnicas para familias con persoas dependentes. O catálogo incluirá 4 camas con carro elevador, 3 grúas eléctricas e 4 asentos xiratorios de baño. Continuando a liña de traballo iniciada dende a súa chegada á alcaldía, o Executivo rianxeiro segue a dar pasos importantes en materia de servizos sociais, coa posta en marcha de programas de apoio ás familias do municipio. O servizo de madrugadores, coa matrícula actualmente aberta, súmase agora tamén un servizo gratuito de préstamo de axudas técnicas para familias con persoas dependentes, no que se investiron uns 8.000 euros. Segundo explicou o propio alcalde, o que se busca con este servizo é mellorar o día a día das persoas doentes, así como tamén o das persoas coidadoras. Falamos de camas articuladas, de grúas, de asentos para facilitar o baño, unha vez que teñamos a ordenanza reguladora do servicio aprobada, que espero que sea no pleno do mes de setembro, pois se poderán poñer a disposición da xente para que, cubrindo a solicitude pertinente, cumprindo cos requisitos que se recollerán, poidan dispoñer na súa vivenda de algún tipo destes produtos que, en caso de ter que adquirilos, pois estamos falando de uns importes importantes que para moitas familias pode ser imposible de asumir, non? O catálogo de produtos irase incrementando pouco a pouco, atendendo ás propias necesidades das familias. Unha vez que a cousa vai rodando, poidamos ir incrementando este catálogo para chegar ao maior número de familias posibles e para ademais incluir produtos que nesta primeira fase non están incluídos e que quixemos enfocar moi particularmente a situacións de unha dependencia elevada, non? Xente que xa estea encamada ou que prácticamente non se poida mover e que poida necesitar este tipo de elementos para incorporarse, para asearse e ademais, e que en moitos casos ademais as persoas coidadoras acaban sendo a mellor unha persoa sola, unha persoa maior ou unha persoa que non pode polas súas condicións físicas
mover e desplazar a unha persoa en situación de dependencia, e que con este tipo de produtos pois será, esperemos, un pouco máis doado facelo, non? A Deputación da Coruña vén de publicar no Boletín Oficial da provincia a concesión definitiva das axudas a agrupacións de voluntarios de protección civil de concellos de menos de 50.000 habitantes da provincia para realizar investimentos que impulsen o mantemento e o reforzo do servizo que prestan á veciñanza. A esta liña de axudas destinarase un investimento de preto 215.000 euros, beneficiando un total de 17 agrupacións, entre as que se atopan as da Pobra do Caramiñal, Boiro e Muros. As axudas irán dende os 4 aos 11.000 euros e que subvencionan ata un 80% das compras de equipos de comunicacións, equipos de rescate e salvamento, material de intervención en emerxencias, ferramentas ou equipos informáticos. Facemos unha pausa para a publicidade, voltamos de contado. A Deputación de Pontevedra incorpora varias melloras no seu programa Lecer en Familia. A iniciativa posta en marcha neste 2024 no marco das políticas de benestar social da institución provincial oferta estancias en establecementos hoteleiros da provincia para reforzar lazos familiares. Ofrecerá 2.957 prazas para familias con menores ao seu cargo. O orzamento total é de 280.000 euros, dos que a institución provincial financiará 180.000. Os usuarios asumirán a contía restante. Este programa que, insisto, lanza por primeira vez a Deputación, Lecer en Familia, busca reforzar os lazos familiares nun ambiente de convivencia e facémolo ofrecéndolle ás unidades familiares que residan na provincia de Pontevedra, que teñan alo menos un menor ao cargo, unha noite en réxime de media pensión nun balneario, talaso, spa ou similar, ou tamén en hoteles rurais. A Asociación Boirense de Empresarios presentou esta mañá unha nova edición de Fora Stocks. A proposta na que participarán uns 30 negocios desenvolverase na fin de semana, o venres e o sábado. Eses 2 días as tendas participantes ofrecerán centos de produtos a prezos de liquidación. Aproveitando o fin do verán e tamén o período de rebaixas, a AVE volve a organizar unha nova edición do Fora Stocks. A cita presentada esta mañá na sede da patronal local desenvolverase o venres 23 e o sábado 24 de agosto. Nela participarán uns 30 negocios que eses 2 días porán centos de produtos a prezos de liquidación. Está se acabando o verán e os comercios vanse animar a poñer percheiros fora con uns precios moi atractivos para liquidar o máximo posible de roupa. Para incentivar tamén as compras, a AVE realizará un sorteo presencial de 1.000 euros. Todos os que compredes, vos animedes a comprar o viernes e o sábado nos comercios participantes, pois vamos a dar un ticket, guardades ese ticket de compra, e o sábado nunha jaima que temos da AVE, pois ides ali cos tickets, por cada ticket maior de 10 euros vamos a dar pois esta rifa para entrar no sorteo. Cantas máis rifas teñades, pois máis posibilidades de levar os 1.000 euros. Aproveitaránse tamén eses días para poñer á venda a nova camiseta oficial da AVE, Somos Boiro. Sairán só 50 unidades que poderán adquirirse a un prezo de 10 euros, presentando un ticket de compra dun negocio asociado. Fixemos unhas unidades limitadas, son 50 camisetas que van estar na jaima da AVE e que podedes conseguir con un ticket de compra, vale, porque son para os clientes, entonces un ticket de compra é 10 euros. Deses 10 euros, pois fixemos unha colaboración ca Cruz Vermella de Boiro e 2 euros van ir destinados á Cruz Vermella de Boiro. Que, bueno, xa levamos tempo facendo cousas con eles e este tipo de cousas que son tan bonitas gustannos moito e ojalá sigamos facendo estas sinerxias. Desde Cruz Roja dar as gracias por esta donación e tamén pola colaboración que temos conxunta polo ben do pueblo de Boiro. Esperamos que sea un éxito. Pero non só iso. Durante toda a fin de semana haberá tamén atraccións infantís ás que poderá accederse con invitación dos negocios participantes na campaña, así como tamén diversas actuacións musicais, grazas ao apoio do Concello.
e que servirán tamén de fin de festa do verán. Sempre facemos un tributo homenaxe a unha banda dos 80-90 e este ano tócalle al último de la fila ás 10 no Parque da Cachada, así que tendes todo o día para disfrutar das colchonetas, das compras, da hostelería, todo o día no noso concello e rematar con este superconcerto no Parque da Cachada totalmente gratuito. E despois, sobre as 12:30, dende o Parque de Anegral a tirada de fogos de fin de verán no que colaboramos con Gealsa. Vilagarcía continúa mergullada nas súas festas de verán e estes días as rúas encheránse de cor, música e animación grazas ás propostas do Festaclown. A cita celebrou hoxe a súa primeira sesión do certame. Foi da man da compañía Seven Babel co seu espectáculo Burbulla. Yo creo que esta propuesta es muy original y aparte que es muy inclusiva para toda la gente y que está muy bien. Yo, vamos, a mí me llamaron y dije sí, ahora mismo voy. Pues hay de varios tipos, hay magia, hay xogos, varias cosas, acrobacias y malabares y cosas así. Está chulo, que guai, que mola, que fan moitas cousas. Para que pasen ben, para que estean un rato entretenidas, así nas festas, que non sea todo o día ir ao parque, á playa e pouco máis. Está moi ben esta iniciativa. Eu non teño netos pequenos que todos son grandes xa, non? Pero bueno, eu disfruto deles tamén. Este ano pasarán polo Festaclown grandes nomes como o ilusionista Miguel de Lucas, que estrea en Galicia o seu espectáculo Magia e Humor, e compañías internacionais chegadas de diferentes continentes, como Cirque Colo Colo de Marrocos, Chiminigawa de Colombia e outras compañías nacionais de gran calidade como Circo Chosco, Orainbi ou Ameba Teatre. A nova edición do Festaclown prolongarase ata o sábado 24 de agosto. O Real Madrid Basket e o AS Mónaco Basket verán as caras no pabillón dos Deportes de Pontevedra. O encontro amigable entre os dous equipos será o 11 de setembro ás 8 da tarde. As entradas poránse á venda o 26 de agosto. O partido funcionará como antesala do Encestarrías, torneo que se celebrará os días 13 e 14 de setembro no pabillón pontevedrés, coa participación do equipo monegasco, o Valencia Basket, o Breogán e o Leima Coruña. Traer un equipo como el Real Madrid sin hacer de menos a Mónaco, ni mucho menos, que es otro equipo que puede acceder fácilmente a ganar la Euroliga este año, pues tener estos dos equipos aquí, pues es un evento sin precedentes. Hace 35 años, como decía Fernando, que el Real Madrid jugó por última vez en la provincia de Pontevedra en Vigo, de aquella todavía jugaba Petrovic aquí con Fernando, y bueno, y están aquí, que es un pequeño gran milagro. Y un placer, la verdad, un placer y un orgullo tenerlo aquí, porque creemos que es un evento al máximo nivel. Esta mañá presentábase no Club Náutico e Deportivo de Ribeira a edición número 18 da regata Gadis. A proba, unha das máis emblemáticas das que organiza o Náutico ribeirense, desenvolverase esta vindeira fin de semana, coa participación dun centenar de barcos das clases Optimis e Leisure. Dende hai varias edicións, o Club Náutico e Deportivo de Ribeira decidiu darlle unha volta a esta regata patrocinada polo Grupo Gadis e apostar polo deporte base. Así decidiu organizar unha proba para as clases Optimis e Láser, que terá lugar esta vindeira fin de semana, o sábado e o domingo. Como en este club estamos haciendo otras regatas de cruceros, tanto Gadis como este Club Náutico entendió bueno hacer una regata de vela ligera dedicada, pues en este caso, a los Optimus y a los Ilka, que son los Láser, ¿no? Por dos motivos, y Gadis lo entendió. Yo se lo expliqué primero porque la vela ligera es el germen futuro de la vela olímpica y también de los cruceros, ¿no? Na cita tomarán parte ao redor dun 100 de barcos de diferentes clubs de toda Galicia. Yo creo que va a ser una regata bonita, el tiempo en este momento, si las previsiones no cambian, va a ser favorable. Y tenemos ya previsto que acudan sobre 100 barcos, 100 barcos, van a venir barcos, al decir barcos estoy refiriéndome a Optimis y Láser,
de Vigo, de Sanxenxo, de Portosín, de Cabo de Cruz Boiro. Dende Gadis, patrocinadora da regata, destacaron a importancia desta proba, que reúne perfectamente varios dos compromisos corporativos da firma, como son a promoción do deporte e a alimentación saudable. Como muchos sabéis, uno de los firmes compromisos que tenemos en Gadis es la promoción del deporte y la alimentación saludable. En 2023 tuvimos más de 2.300 acciones en distintos ámbitos y en torno a un 35% de ellas se corresponden con actividades deportivas y eventos saludables. Esta regata nos pareció una gran oportunidad para poder colaborar y al mismo tiempo potenciamos todos los valores positivos que el deporte y Galicia tienen. Dende o náutico ribeirense quixeron agradecer tamén a Gadis o seu firme apoio e colaboración dende hai anos con esta proba. E rematamos o informativo de hoxe con música. Foi un dos pratos fortes do programa das festas deste ano do Carme dos Pincheiros da Pobra e que onte pola noite poñían o seu punto e final despois de 4 días de festexos. E Fillas de Casandra non defraudou. A Praza Alcalde Segundo Durán quedou pequena para o concerto deste dúo vigués que combina a tradición musical oral cos sons máis modernos. Tampouco faltou o espectáculo piromusical facendo que este último día das festas resultara do máis máxico. Quedan coas imaxes desta xornada de peche da Festa do Carme dos Pincheiros da Pobra. As novas do día volve mañá con máis actualidade. Sexan felices. Tempo que non vale la cocina de medio. Otra vez.